Antigamente a campana tiña a función, pois como hoxe o WhatsApp. Calquer circunstancia que ocorrira na parroquia, había un toque predeterminado a ese tipo de aviso. Non sei cantos anos fai que a familia se dedica a fundir campanas. O que se sabe é que chegamos no ano 1630. Antes eran nómadas. Viñan avanzando polo norte de España, montaban o forno e facían as campas dunha contorna. Unha vez que as tiñan rematadas, pois seguían avanzando e así viñeron hasta que pararon aquí en Arcos da Condesa. Son Chicho Ocampo, son un artesán que se dedica a facer campás. Somos o único taller que se dedica a facer campás de forma totalmente artesanal. Nós diferenciámonos moito no proceso de fabricación de campás porque fabricamos os moldes en barro. Fabricámonos á man todos, son únicos, non hai dúas iguais. Esos moldes, unha vez que están feitos, témolos que levar ao pozo de fundición e enterrámolos. Así, unha vez que se enchamos de bronce, ese bronce vai secando lentamente e proporciona á campana máis durabilidade. Os turistas, cando veñen, como sempre deixamos entrar a todo o mundo, pois acércanse. Chama moita atención o tema de cando estamos fundindo, ver correr metal para encher os moldes. As campanas duran 200 anos, se non fun eu que nas fixo, foi a familia, entón, pois, temos prácticamente en todos os campanarios. Pois eu estou moi orgulloso do traballo que fago, porque, sobre todo, por manter unha herdanza de dos meus pais e dos meus abuelos. Sínteste un pouco responsable de manter a tradición.